Procedentes da maioría de povos de Europa, son moitos os que peregrinan a Compostela, pero tamén os que se establecen no camiño como comerciantes, contribuindo a repoboar os territorios gañados coa Reconquista. On peut t'aider, mon ami? Eh bien, si vous allez à Saint-Jacques, cela m'aiderait très bonnement. Ton chemin est notre chemin. Monte et que la bonne chance nous accompagne. Merci. Allez, allez, allez. Allez. Gracias á ruta xacobea, os novos reinos hispanos nacidos neste período toman contacto co occidente europeo. Flúen a economía, a cultura, a arte. Unha Europa primixenia medra á beira do camiño de Santiago. A gran afluencia de peregrinos dá orixe a prósperos gremios, como o dos cuncheiros e o dos acibecheiros, que tomarán como base a simboloxía iniciática para crear os elementos representativos do fenómeno xacobeo. A cuncha de Vieira, símbolo da peregrinación a Compostela, atribuiráselle un poder milagreiro outorgado polo apóstolo. Vieiras das praias da fin do mundo, estranxeiro! A lenda di que a barca na que chegaron os seus restos traía exemplares deste molusco pegados no casco. Pero a vieira era o símbolo de Venus, a deusa do amor e da beleza. E xa os cartaxineses e os romanos levaban prendida esta cuncha na roupa cunha finalidade protectora. Apenas un maravedí de prata. Pola súa banda, o gremio de acibecheiros tallará obxetos devocionais xunto a outras figuras menos cristiás. A figa é un amuleto contra o mal de ollo que xa empregaban os egipcios e outros povos da antigüidade. A crenza nas propiedades máxicas do acibeche tamén viña de lonxe, e en Galicia aparece como unha mostra máis dos primitivos cultos á pedra.